Ola, quero falar sobre un tipo de mensaxe que se escoita ultimamente moito nos medios de comunicación e que ten que ver con unha maneira moi simplista de ver a realidade. E é cando escoitamos mensaxes que sempre nos dirixen aos extremos dun continuo, non? Ou todo ou nada. Ou estás conmigo ou estás en contra de min. Ou se non queres o meu apoio, vouche dar ata o carné de identidade. Entonces, esta maneira de ver a realidade, de categorizarla en os extremos, que todo é ou blanco ou negro, bueno, pois é o que se chama pensamento dicotómico ou categórico ou polarizado, e ten que ver con unha maneira de ver a realidade moi simplista e inmadura. Por que? Pois porque nos fixamos só nos extremos, de maneira que normalmente a xente que fai eso se enroca na súa actitude e aínda que, a pesar dos argumentos que poda haber enfrente, pois non dá o seu brazo a torcer, pois encasquétase ou enrócase nesa actitude extremista e evidentemente non é para nada a mellor forma de resolver conflitos ou de intentar chegar a algunha clase de acordo ou de consenso. E isto, vindo de xente que suponse que a súa responsabilidade é mirar polo ben común, pois a verdad que deixa moito que desexar. Por iso, pois quero chamar a atención sobre este tipo de mensaxes e que non nos deixemos novamente contaxiar desta forma de ver a realidade, de ver a xente, aos demais, aos que non pensan como nós, porque sinceramente nas alternativas intermedias é onde se vive mellor e é realmente onde se poden buscar formas de chegar a acordos, negociar evitar ou resolver os conflitos que podamos ter. Entón, bueno, pois isto era o meu apuntamento de hoxe. Grazas.